mural encaixa dentro de todo aquilo que está facendo no pobo e un pouco afondar na idea de darlle color, dado que o oscurantismo que hai en Galicia, sobre todo no inverno. Nós metemos en este grupo de xente e que é un placer estar con esta cantidade de artistas que teñen unha facilidade enorme para facelo, e nós desde Arpo non queremos que lleguemos atrás. Arpos, como sabedes, é un grupo de pintores locales que fai función durante todo o ano e sobre todo aquí onde estamos. Entonces, houve un encargo para facer unha homenaxe a que nos fixo compañía desde o ano 89, que non outra cousa que a radio, e aí experimentamos este mural.